Este 3 de maio, que alén do Día da Liberdade de Prensa é tamén o Día da Liberdade de Expresión, publico un artigo de opinión no Nós Diario e pareceume interesante deixalo tamén por aquí para que a persoa que o quixera ver o puidera ver e ouvir dun modo máis rápido. O artigo titúlase Ao outro lado do espello e comeza con estas verbas. Charles Cooley, sociólogo estadounidense, posuía gran confianza na integridade moral do home medio. Cría que a sociedade era un complexo mental ligado á comunicación que a partir dunha estructura social primaria, a familia, a comunidade local, agora seguramente internet, o ser tomaba conciencia de si mesmo do estándar para vivir nun modelo social aceptado que lle asegurase unha vida social integrada. A teoría do eu espello é sen dúbida o concepto máis famoso deste autor. Baséase en entender que a visión que outros teñen sobre nós inflúe determinantemente no noso comportamento, até o punto de construir, mudar ou manter a imaxe que nós mesmos temos sobre nós na interacción co outro. Técnicamente, a frase que Charles Cooley di é un é obxecto para si mesmo, sendo antes un obxecto para outros. Para o autor, o que se chama o eu en psicoanálise ten que ver coa identidade, a percepción, a autovaloración singular que un fai de si mesmo. En definitiva, somos seres sociais. A identidade é o resultado da interacción cos demais. Así pois, o autor dinos que todos actuamos como espello para outros, e eses outros son un espello para nós. Un cree que é algo porque o outro lle devolve esa imaxe. Nun proceso que se sostén nunha relación intersubxectiva e bidireccional, onde eu son o que outros determinan, pensan ou sosteñen que son, e os demais son o que eles creen ser porque eu os recoñezo nese rol. Por iso, o perigo do autoodio. O outro opera, tan simple e tan complexo, reafirmándonos nas nosas inseguridades, nos nosos medos, nos nosos valores máis férreos. Pero non deixan de ser nós ao outro lado do espello. Sintamos fachenda do propio, seguridade no que somos, verdade no que sentimos. E o outro devolverános esa seguridade que, sen dúbida, precisamos como seres sociais que somos. O profesor Pepe Leira, tamén sociólogo, neste caso galego, padriño da nosa promoción no ano 2011, ao rematar o seu discurso agasallounos a cada un con un compás. Eu ainda o conservo, é amarelo, e por veces pregúntome se estarei realmente seguindo o meu norte. Pois o profesor dixera na palestra que, non perdendo o senso de onde vimos, pagaba a pena que camiñásemos ou tentásemos camiñar cara ao eu que queríamos ser. Pois non era dun norte compartido, cinguido, do que nos falaba o doutor Leira, porén era o propio, o de cada un de nós. Temos dereito a pensarnos, a inintelixir a propia vida, a resignificala sempre que o consideremos, a vivir acorde a un cálculo racional, persoal e intransferível. Como digo neste día 3 de maio, da liberdade de prensa e da liberdade de expresión. Paga a pena que nos expresemos pensando únicamente en nós, coa seguridade de actuar ao que nós queremos, de actuar acorde ao que somos, ao que sentimos, libres de faixas e prexuízos. Vexamos que pasa ao outro lado do espello.